Bo día, un saúdo para todos aqueles que nos escoitades dende Radio Filispín e hoxe estamos con Arcadio e Alberto para falar da iniciativa Aquí tamén se fala. Antes que nada, obrigado por estar aquí con Obrigado nos polo convite que nos facedes, estamos super felices de vir aquí falar un pouco con vos e desculpame xa pola fonía que vou manter ao longo da conversa. Non pasa nada. Moi agradecidos de poder compartir un rato con vos, claro que sí. Pois, sin máis, preguntaríamos como xorde esta idea, que foi o que motivou a sacar adiante esta iniciativa? Conto xa aí, xa que xa directivo a contalo, vale? Pois, isto agroma nunhas aulas de galego de Alberto Pombo en cuarto da ESO, hai tres cursos, sí. Cunha actividade que el plantexou para traballar unha serie de contidos que están vinculados á sociolingüística, pero eu creo que en realidade sobre todo para crear un pouco de tamén comunidade dentro do alumnado que estaba nesas aulas, porque non somos dun centro, Rafael Dieste, que está situado nunha zona da cidade que acolle moita poboación que ten orixe fora do Estado, ou que as súas familias, é dicir, temos moito alumnado migrante ou de familias migrantes, e que, polo tanto, a súa relación coa lingua galega é moi diferente a que pode ter un estudiante que sexa de familia galega. E Alberto o que se atopou é que en moitos casos este alumnado migrante ou de familias migrantes tiña moitos menos prexuizos con respecto á lingua dos que podemos ter nós moitas veces. Entón esta actividade consistía en levar unha serie de cartaces que levaban o lema Aquí tamén se fala galego a diferentes negocios, comercios, locais da contorna. Fundamentalmente, o principio estaba enfocado ao barrio máis cercano, Lavañou, Cidade Escolar, Agradorzán, toda esa zona. A actividade tivo tanto éxito en aquel momento levaba, e agora si continúo levando, a coordinación do equipo de dinamización da lingua galega do Instituto. Entón, Alberto pediume se podíamos incluir esa actividade dentro das actividades do equipo de dinamización. Eu, por suposto, tamén deme moita alegría porque é unha actividade que me traía feita e que non tiña nada máis que poñela nunha memoria, co cal estaba estupendo. Despois, houve unha parte que tiven que traballar un pouco, pero a verdade con moita alegría e con moito gusto porque foi un éxito. Foi un éxito, en primeiro lugar, porque, Alberto é unha persoa, un profesional que traballa ben e que sabe que domina a súa materia e as súas aulas e que, ademais, ten moita capacidade de motivar o alumnado, pero despois, porque ao final o alumnado co que el se atopou neses cuartos da ESO e o alumnado do noso instituto en xeral, pois é un alumnado co que se pode traballar moi ben, que enseguida recolle a corda que lle botas para facer calquera cousa, e el tiña unha previsión de que os rapaces colocasen 300 cartaces, porque era máis ou menos que colocasen 3 cada un, ou así. Unha actividade solidaria, porque se algún rapaz non colocaba 3 e non un, porque tiña problemas para facelo, porque era máis tímido polo que fora, se outro colocaba 4 ou 5, eso compensábase no grupo da clase. Creo que aí fixe un traballo moi interesante de facer grupo, colectivo, con todos eles, e de que entendesen que os obxectivos tamén se acadan cando se traballa de maneira colectiva, non de maneira individual. E a previsión eran 300, pero cando levábamos 500 decidimos parar, porque xa non tiñamos dinero. Era fin de curso tamén. Sí, xa non había cartos no equipo de dinamización para poder seguir imprimindo a color, os últimos 150 xa se fixeron en blanco e negro. Entón, aí xurde a idea de Aquí tamén se fala, que creo que foi unha idea moi interesante, un lema moi interesante, porque inclúe a todo o mundo de Aquí tamén se fala galego, non? Porque aquí tamén se fala galego, e tamén aquí en outro negocio máis, pero tamén aquí tamén se fala galego, pero aquí tamén se fala urdo, ou aquí tamén se fala tehuelche, ou aquí tamén se fala árabe, ou wolof, ou todas as linguas que falan o alumnado noso. Que de feito nos fixemos un cariño aos rapaces no curso pasado, cando ti entras no Rafael Dieste, o primeiro que te recibe é unha parede, corrixime se me engano, 35 linguas, entre
recollendo toda esa diversidade fascinante que ten o Dieste, pois linguas, vamos, temos unha que eu falaba con Miguel, Tehuelche, unha lingua prácticamente extinta. Nós temos falantes de Tehuelche, non? Que veñen da Patagonia e que, ademais, esas rapazas teñen, estamos falando das irmãs Janfulén, Maite e Amaya, son rapazas, ainda exentas da materia, que traballan activamente, aquí tamén se fala, e que esas rapazas tamén nos traen outra lingua, isto é fascinante, ao instituto que é o galés, porque resulta que unha comunidade, non, de galeses que se sentou ali na Patagonia e traen esa lingua. Despois, sumando o que decía Arcadio, vou facer algo de falar del, entón, retemos os papéis, primeiro cheguei e unha cousa que a mí me sorprende é que dentro das aulas falamos de iso, de 100 alumnos. Pois unha era bisneta de Salvador Mosteiro e outra era bisneto de Lugrés Freire. E, no fondo, non, é esa Coruña das Irmandades. O primeiro de cuarto de iso comeza con iso. Entón, ese proxecto ilusionante, distinto do que puido ser. E iso, no fondo, tamén fixo, mesmo rapaces agora galegofalantes, comezar a romper o estereotipo. Hai un estereotipo, eu creo que ven de outra época, estendido a respecto pois, do que é a cidade da Coruña, bastante injustificado, coido eu, porque estamos falando da capital histórica do galeguismo, non? Da organización do galeguismo. Eses rapaces descubriron con moita fascinación que a cidade que les coñecen, que os espazos que les transitan son espazos históricos, é dicir, que o temario nace de todo iso. Entón, xa se vai despertando, enténdase unha especie de conciencia de grupo e unha necesidade, con toda a humildade, de imitarmos, é dicir, unha serie de accións. Si, pois para as irmandades é importante facer teatro, pois nós teremos que facer outras cousas, non? Un festival ou o que sexa. E aí, entón, o primeiro era, pois eso, poñer os rapaces a ser activistas reis pola lingua, porque é a única maneira na que ti, pois, te enfrontes á realidade, vexas o que é. E aí nós tivemos, non, como, pois, unha sorpresa de ver como iso xeraba unha ilusión no barrio. Isto debe ser unha cuestión, a que, por exemplo, un dos barrios que nutren o noso instituto é o barrio de Agradorzán. Falamos de que ten 6.000 familias ou 6.000 persoas que proceden, por exemplo, por poñerse a un país de Senegal. Entón, cal é a primeira lingua que se dá a ser rapaces, o español, mesmo nos institutos, non? A primeira forma que se fai. Pero claro, de repente, esses rapaces que os veciños ven falando en español, esses rapaces están escolarizados, falan un galego como que estamos falando nós, e foise cadra a primeira sorpresa para o barrio. Ben, pois aí, cando está este proxecto, eu encontrome con Arcadio. Era o meu primeiro ano nese centro, Praza Definitiva, mesmo caso de Arcadio, pero el segundo ano, era unha persoa, aos meus ollos xa con moito peso no claustro e tal, e eu recoñezo que eu quería moito que me gustase o Dieste. Eu vivo na Coruña e quería moito ser feliz ali facendo un proxecto. Entón, estiven como, bueno, pois, se cadra máis tímido, facendo accións e tal. E aí encontrei, pois, totalmente o seu apoio, o seu cariño, e cando decía que tivo que traballar, tivo que facer un gran traballo, porque pensade que todo isto estaba acompañado de unha serie de textos, de imaxes, que ia subindo as redes. E aí tivemos eu creo, non, que un punto, bueno, primeiro unha afinidade persoal que se mantén hoxe e que eu digo sempre que podo, a miña admiración por el, e non só, sino tamén a miña amizade, pero tivemos unha cousa que acabou de ser un clic definitivo, que foi que con esta Coruña que se empezou a encher, empezou a haber outros institutos que querían prender a faísca, que querían sumarse, era fin de curso, entón, eso levounos a reorganizar todo un pouco de cara ao que foi o ano pasado. E segundo, o interese dos medios. Nós non chegamos a mandar nota de prensa, nos mandamos as cousas a través das redes sociais, pero é verdade que a primeira foi unha periodista madrileña que se chama Laura Mateo, que escribe en galego, que é poeta en galego, e que se sorprendeu vendo, pois, pola Coruña, non? Por toda a Coruña xa, cartaces de aquí tamén se fala, que é o que decía Caio, que tiña ese valor sumativo, aquí tamén, e aquí tamén, e aquí tamén. E entón, para mí, unha das cousas verdadeiramente fascinantes é cando me chama esta periodista que eu non coñecía, e eu digo, se quere falar con algún alumno. Entón, nun momento eu doume conta do que está acontecendo, que é que eu estou poñendo en contacto a Laura Mateo, unha periodista madrileña, con Julián Godoy, unha nena que levaba 4 meses na Galiza e que estaban falando en galego. Entón, a realidade é que nós a veces temos a visión
do que é un rapaz emigrante. Dixo Arcadio antes, non hai estereotipo, chegan aquí con ilusión de integrarse nunha cultura e moitas veces somos nós, o pobo galego, o que poñemos a barreira na facilidade que podemos ter en recibilas en castelán. No fondo non estamos facendo ningún favor, porque estamos perpetuando esa barreira, non, de son de fora e non son, construen cultura galega con nós todos os días. Non sei por onde comenzar con todos os estereotipos que agachamos en uns poucos minutos. Pero o que me gustaría moito xa encarar é precisamente ese que moitas veces se fala, mesmo desde as nosas propias filas, desa sensación de que o migrante vai agachar ca cultura galega, que pode ser un problema, moitas veces encara, digamos, desde un buenismo, outras veces directamente desde posturas abertamente racistas. No vosso caso é todo o contrario. De feito, podemos contar historias, o sea, de calquera rapaz. De calquera. Por exemplo, conta o conto de Julián e tía de Oli ou de quen queiras, quero dicir, para que se vexa ese cambio de realidade. Comezo contando, por exemplo, de Julián, ti contas a de Oli coa familia e tal. Sí. Esta rapaza que estaba citando, contou ela varias veces, ademais na radio e tal, nas aulas, ela chegou, enténdase, a unha aula na que había 11 exentos da materia, polo tanto, tiño que facer algo máis ilusionante, iba a decir complexo, non, máis ilusionante que falar de gramática, que é falar de sociolingüística, de integración, etc. Esta rapaza rapidamente entendeu que ela viña con toda a ilusión a vivir na Galiza coa súa familia a formar parte desta identidade. E aconteceu unha cousa moi divertida como experiencia sociolingüística na aula, que eu comentei diante dos alumnos, bueno, sabendo que Julián e Yusbeli son irmáns, son rapazas recén chegadas, a mí que me costa. Dixen yo aos alumnos, a mí que me costa. Eu podo falar ese español e facilita a integración. E entón, os rapazes dixeron, home, sí, era moito moi sinxelo e tal. Pero tiven a idea de preguntarlles a elas diante dos compañeiros, e vos que queredes e tal. E lembro perfectamente a resposta de Juliani, que foi que non, porque elas querían deixar de ser estranxeiras, o que decía antes. Elas teñen moi claro que veñan construir a nosa cultura, vivir a nosa cultura, e son persoas que pagan impostos aquí, e que estudan aquí, e que se enamoran aquí, e que teñen o seu proxecto de vida aquí. Claro, no caso de Julián e Yusbeli, que son dúas rapazas con unha sensibilidade fascinante, un amor brutal pola lingua e pola cultura, que fan? Entón forman os pais. Entón elas son quen lles dá as ferramentas reais, porque son estudantes, para que os pais tamén se integran de verdade, para que rompan esa barreira de que son de fora, porque xa non son, teñen, por suposto, a súa cultura caribeña e a súa cultura latina e xa la manteñen toda a vida, pero tamén son da nosa, e son os que construen con o noso país cada día. Sí, teñen o seu sotaque, tamén, precioso. Venezolano, caribeño, precioso. No caso de Oliezer, Oli, coñecido porque o seu vídeo o seu testimonio de Instagram que ten en colaboración con Novo Normal debe ter máis visualizacións que saúdos de moitos referentes moi coñecidos. Oli é un rapaz que está en terceiro da ESO agora, que o coñecemos cando estaba nun agrupamento de galego, primeiro da ESO, hai 3 cursos, é un rapaz moi carismático, un líder dentro de aquí tamén se fala, do equipo de dinamización da lingua galega no instituto. Oli, cando o ano pasado, levaba 5 anos en Coruña, e levaba 5 anos en Coruña vivindo coa súa tía e co seu tío. A súa nai estaba en Cumaná, en Venezuela. Levaba 5 anos aquí sin ver a súa nai. Claro, isto, pois, ele está aquí vivindo coa súa tía que está sentada, que ten un traballo, vive na Sagrada Familia na Coruña, e ele, pois, bueno, de alguna maneira ten a responsabilidade no seu corpo, nas súas costas, nos seus 14 anos, de sacar adiante pois un futuro familiar, de alguna maneira. Un futuro para él, non? Pero, bueno, de alguna maneira tamén para esa familia. Por sorte, a nai de Oli este ano puido vir para aquí xa, están vivindo xa na súa casa, pero o ano pasado, cando a campaña un pouco explotou, sobre todo en redes sociais, en os medios de comunicación, a familia de Oli, a nai de Oli, mercou unha televisión para poder conectala a internet e para poder poñerlles aos seus veciños, ao seu fillo, saindo nos medios de comunicación en Galicia, europeos, e como o seu fillo estaba triunfando coa lingua galega, falando en galego, en Europa.
e a nai, os familiares de Oli, os veciños da nai de Oli en Cumaná, do barrio e da zona, empezaron a tratar de aprender un pouco de galego para entender mellor o que estaba dicindo o rapaz ali saindo na televisión, porque Oli deu entrevistas na Radio Galega, Telecinco, claro, a Sexta, en todos lados. E, polo tanto, xa non é soamente que Oli este asumindo parte da identidade galega a través da lingua e a través de entrar na cultura galega, porque Oli probablemente é un dos rapaces que máis sabe de música en galego do instituto, dos que controlan máis grupos e demais. Non é xa solamente iso, senón que está incluso exportando a cultura galega a través desa televisión da súa nai ali en Cumaná. Por lo tanto, a forza que teñen estos rapaces para enriquecer a cultura galega, para potenciala, para levala a outros niveis, eu creo que está fora de toda dúbida. E nos, por exemplo, por poñer algo que a xente pode coñecer, a fotografía que publicamos cando foi o Depor da Coruña, non? Cando se anunciou a campaña, digo, porque é algo que, tivo certa viralidade, tamén porque o fútbol é algo que ilusiona moito. Vímola hoxe, xusto aí un pouco, estivemos vendo a foto e tal, e vou decir, espero non esquecer a ninguén, na foto sae Julieta, que naceu na Argentina, sae Celia, que naceu na Cataluña, sae Elías, que naceu en Marrocos, sae Virgi, que naceu na Hungría, sae Oli, que naceu en Cumaná, sae Maite, que naceu na Patagonia, sae... Estou esquecendo xente. Sae Natalia, que naceu en Venezuela, pero creouse en Colombia. Sae Miko, que é filla de xaponesa. Sae César, que naceu na Venezuela e tal. No fondo, estou esquecendo seguro alguén, e se algún día cosamos e se interesa isto ben, pidolles disculpas. Porque non teño aquí a foto de antes, estou recreando de memoria. Saben, por suposto, as irmáns Godoy, que decíamos agora, venezolanas e tal. Ben, en todo caso, non é algo buscado por nós, e de repente, cando agora vemos a foto, é unha constatación de que, bueno, decir, con toda a humildade, se cadra, aquí tamén se fala, converteuse nun modelo para algún centro educativo e tal, pois o motor de todo iso son rapaces, iso sabe todo o mundo. Se cadro que non sabe é que a maior parte dese rapaz, hai galegos, por suposto, Darío, por exemplo, que para nós un rapaz de 14 anos, un referente absoluto, e o rapaz que agora mesmo leva no Instituto da Comunicación Audiovisual, incluída, aquí tamén se fala, e que en vexas nas redes sociais verá que está identificado, entre outros, pero decía eu que verá que o motor de todo isto, o motor de aquí tamén se fala, son rapaces que naceron fora do país, son rapaces galegos, son rapaces, xa digo, que falan como estamos falando nós agora, con acentos máis coloridos e moi divertidos e fascinantes para nós, pero non, a emigración é para nós todos menos un problema, é a nosa solución, insisto, nós sentimos moito orgullo cando falamos de todo isto, porque hai un rapaz, outro referente que citamos, son rapaces, ademais premiados, penso en Román, gañou a Olimpiada Galega de Filosofía, foi competir ao Estado, pero tamén gañou un acceso nas Smith no país este ano. Por que estou citando? Román, cando eu cheguei ao instituto, era o único rapaz monolingüe do instituto, un rapaz que ven da Costa da Morte e que resistiu, digamos, toda a presión que pode ter un entorno urbano e todos os estereotipos que sabemos que lles nacen, enténdanse, por do que consumen, eles van a TikTok ou van ao cine ou o que sexa, consumen en español. Ben, pois, este Román, o ano pasado, saiu nunha especie de documentario que nos fixeron os compañeros de Nos Televisión, que tamén está disponible en YouTube, e ves a ilusión dele. Hai un momento no que están entrevistando e está dicindo, antes só eu falaba galego e agora no instituto fala moita xente. Entón, non é só que estes rapaces sexan capaces de ver a oportunidade que brinda a lingua galega e os espazos os que chegan e tal, sino que hai unha ilusión real, hai unha honestidade en que eles creen que o galego ten que ter outras dinámicas de prestixio porque o viven como a súa cultura e traballan moi forte, moi activamente para iso. Entón, xa digo, non se pode facer ningún outro tipo de lectura máis que a de que, e insisto, desde un caso minúsculo que é o noso instituto, un colectivo de rapaces tamén galegos, pero moi maioritariamente migrantes, son os que convertiron, e este número pode asustar, pero no noso instituto pasouse nun ano e medio a unha suba do 3.500% de rapaces galegos falantes. Claro,
estou falando de rapaces que son en termos de que xa practican un monolingüismo, enténdase, social, que nas súas familias falaron que sexa dentro do instituto. Falamos de 35 rapaces que o teñen. Pero, insisto, é que vimos dun centro de 600 alumnos que tiñan un. Entón, todo este motor, esta ilusión, estes rapaces que veñen de fora, eles e as súas familias que, sen dúbida, apoian todo isto. Non nos aí só podemos falar maravillas do cariño destas familias migrantes que están detrás de todo isto. Sin dúbida, Castelao decía que se ainda somos galegos e por obra e gracia do idioma, pois obviamente estamos a falando de galegos. E tamén de embaixadores do galego, pero estades a contar historias no que o camiño é de ida e volta. Nós que somos unha comunidade, un pobo que tamén lastimosamente tivo que emigrar, tamén tivo que esparcerse polo mundo, supoño que todos esos fíos en moitos casos ainda están vivos. Eu teño compañeiros que do outro lado do charco me falan deses embaixadores galegos que participaron en revolucións, en fundacións de clubs de fútbol, en espazos culturais, e agora estamos tamén vendo como todos estes rapaces teñen moito que dar ao país, pero tamén teñen moito que exportar ás súas propias comunidades. Sí, e incluso, bueno, todos os exemplos de exportando ás súas propias comunidades, e incluso cando se traballa desta maneira coa lingua nun centro educativo, prodúcense situacións como a que viviu e continúa vivindo Carmen Boquete. Carmen Boquete é unha alumna que agora está en segundo de bacharelato, unha alumna excelente, fundadora Aquí Tamén Se Fala, que acaba de rematar segundo de bacharelato con unhas notas próximas a matrícula de honra, non sei se lle tocou, unha das tres que será no instituto, pero probablemente sí. Referente absoluto do movimento de iniciativa no instituto, e Carmen é unha rapaza da Coruña, dunha familia da Coruña, na súa casa, a súa nai vendo unha familia galegofalante, e a súa nai é galegofalante, pero o seu pai viña dun ambiente máis castelánfalante, fala moito máis en castelán e pois case nunca en galego. Pois Carmen Boquete, dende aquel ano de cuarto da ESO, tan ilusionada con este proxecto de Aquí Tamén Se Fala, conseguiu que o seu pai dese o paso, mudase e pasase de falar en castelán na casa a falar en galego todo o rato. Sempre. Entón, incluso esa exportación que sinalabas antes, non, esa labor ao final de técnico, de normalización, de ilusión ao final pola lingua, incluso se dá dentro de familias, por dicilo así, galegas, de orixe galego, non? Con rapaces do instituto que animan, que consiguen que os seus pais se poñan a falar en galego e asuman de alguna maneira que o que lles fai galegos tamén é a lingua e que falan agora galego na súa casa coa súa filla. E unha historia, por exemplo, porque aquí tamén se fala no fondo unha colección de historias humanas e unha experiencia real de sociolingüística, non é, xa vedes, non falamos de exames, falamos da transformación social. Pois digo, unha historia preciosa que eu descubrí non hai tanto, citamos hai pouquiño a unha alumna, nos decimos de broma, Beethoven, quer decir, unha cousa, non? Media de 10, 12, dicías, non? Sí, chamase Julieta Pérez Luna. Esta rapaza naceu na Argentina, filla de migrantes argentinos, pero aquí vemos fascinante, a xeración anterior son galegos. Entón, unha cousa que contou, que eu me enterei polos medios, non me enterei nin nas aulas, nin que tamén se fala, sino que lo contou aos medios, é que os seus avós están recibindo na neta a lingua dos pais. É dicir, dunha xeración ainda máis atrás. Entón, ti pensa a conexión emocional que provoca nesa familia que de alguna maneira acaba sendo un retorno, non, desa emigración, o que é ver a neta falando como falaban teus pais. Entón, é unha colección de historias humanas, como decía, pero que de alguna maneira están transformando a realidade xa non só da nosa contorna, non? Porque hai un dato que podemos dar, e volvo a insistir, é por poner os datos na mesa e non por falar de nós, non? Mas hai 300 e pico centros no país, están falando de secundaria, públicos e tal, 250 centros de ensino forman parte da iniciativa. Entón, hai unha transformación real de todo iso. Eu acabo de dar os datos do noso instituto, é totalmente palpável, mas é que nas familias, non, estamos vendo tamén esa transformación que estaba citando Arcadio. Entón,
é un modelo que funciona porque é un modelo que se cadra rompe pois con toda esa idea das dificultades que vai ser integrar unha persoa migrante ou cos estereotipos a respecto de galegoicidade que ao final os datos non están aí nas cidades falase galego, outra cousa é cal é a primeira lingua ou os estereotipos que respecto disto eu vivo no centro da cidade, o alcalde vive alrededor do instituto e nos nosos barrios falase galego. Quer dizer, eu podo desenvolver a miña vida plena e íntegramente, insisto, vivo no centro, falando 100% galego. Entón, no fondo é romper estes clixés e poñer foco a quen ten que ser o motor desta transformación que son os adolescentes e a rapazada. Sen dúbida alguna. Isto amosa que existen proxectos que teñen éxito, existe a posibilidade de revertir eses datos moi negativos que ano tras ano, por desgraza, estamos vendo do galego. Pero a pregunta é, isto faise con heróis ou pon da súa parte tamén este sistema educativo? Como foi a sensación de traballar dentro deste sistema? No, eu creo que non, é dicir, os rapaces son heróis sempre, fagan o que fagan, porque a vida adolescente é unha vida heroica. Eso sí. Claro. E as grandes batallas. Sí, isto é así, eu creo que pero digo convencido, non o digo como non o digo en sentido irónico en absoluto, A vida adolescente é unha vida heroica porque te estás enfrontando a vida sen nada, é dicir, sin ningún tipo de arma, estás te armando nese momento. Unha das armas que tes para bandearte na vida despois é a lingua, por suposto. Entón eu, de todas maneiras, non creo que neste proxecto haxa heróis ni moito menos. Eu creo que o que hai, estaba pensando antes no que estabades falando, é que o que hai un recoñecemento un pouco da materialidade, da realidade na que vivimos, porque ao final en todos os centros urbanos, digamos, ou incluso, sí, os centros urbanos ou de vilas, deste país hai a mesma realidade que temos nos no noso instituto, é dicir, hai rapaces migrantes, hai rapaces nos que na súa casa se fala en galego, hai rapaces nos que na súa casa non se fala en galego pero se podería falar, é dicir, todos estes procesos, todas estas anécdotas que nos contamos aquí son anécdotas que reflexan unha realidade que está aí, e con esa realidade analizándoa, pódese traballar con ela. Polo tanto, non é unha cuestión heroica ni moito menos, senón é máis ben algo así como tratar de analizar esa realidade que tes aí e organizar un pequeno conxunto de persoas que lideren un proceso, non? Que teñan ganas de liderar un proceso e que pouco a pouco vayan conseguindo que a xente, que os outros, que os seus pares, que os outros compañeros e compañeras que teñen, que vayan sumándose a ese proceso. Se consigues ter unha pequena masa crítica colectiva que este motivada, ilusionada e que empece a levar a cabo estas pequenas transformacións, podes conseguir que se sumen moitos máis. Este exemplo nun instituto é ao final o exemplo que temos nós con respecto a outros institutos. É como se o noso instituto é un instituto heroico, somos héroes, non, é un instituto, que pasa que conseguiu que outros se somasen a unha acción colectiva pouco a pouco, ao principio eran 14, despois sumaronse outros 20, despois chegamos a 150 e agora mesmo estamos en 250 centros que están realizando esta campaña, esta iniciativa, que están transformando. Con rapaces por todo o país, traballando moi activamente e con unha coordinación de profesorados que non temos máis que palabras de agradecimento, porque enténdase que a veces, pois, nos agora non estamos aquí diante dos micrófonos e a mellor a xente nos cara a nos, mas aquí tamén se fala son, insisto, 250 centros do país, non hai... Con actividade, eu recordo ano pasado, por exemplo, a Estrada, o Oreiro, unha auténtica barbaridade, lugares máis pequenos, alumnos centos e centos de cartazes. Colocando 400, 500, 600 cartazes, subindo fotografías, vídeos con actividades culturais. Claro. Non, un pouco a respecto do que decías de canto ao sistema, nos, na nosa realidade concreta, no Rafael Dieste, temos moita sorte. Temos un claustro e un equipo directivo que remou a favor desde o primeiro momento, é dicir, só tivemos facilidades. Agora ben, eu isto teño falado tamén con Arcadio, o propio feito necesario de que exista unha figura como a del, de un responsable de dinamización, o que indica é que as materias
en por sí sós non chegan. Para empezar, temos un bloqueo en determinadas materias da rama científica que está prohibido daras en galego o que, desde logo, é un impedimento para a normalización de calquera lingua. Para seguir, hai algo que nos mencionamos moito que é a consecución de espazos de prestixio. No fondo, somos dúas persoas, digo agora do inicio do proxecto, somos dúas persoas traballando nalgo que non teria que correspondernos. Por exemplo, os dous temos en común, Arcadio dunha forma moito máis profesional, o contacto coa música. Entón, dentro desa primeira porta de facilidade de que a nós nos gusta e dunha segunda de que os rapaces, a adolescencia non é unha cousa histórica desde o pop, non? A conexión co mundo musical, bueno, pois apareceu a necesidade de crear un festival, pero un festival, non un concerto de fin de curso. Nós pensamos que, dicímoslo sempre, que é o único festival profesional de Europa organizado desde un centro educativo. Agora ben, non debería ser unha responsabilidade que caese en nós. Como non debería ser unha responsabilidade que caese en nós algo tan natural como que o Deportivo poña o topónimo pois na forma que lle corresponde, non? A única vixente desde 1983, no seu artigo 10, que se decreta todo isto. Nós temos moita ilusión en facer todo isto e temos moita ilusión de que lidere o proceso a rapazada. Agora, o sistema debería crear ese modelo. Se entre os cometidos das autoridades deste país, estou citando a lei, está a promoción da lingua galega e conseguir, por exemplo, cito a lei, non é unha opinión, o subtitulaxe de filmes, a grabación de filmes, bon, pois eso hai que traducilo a Netflix, a Prime, a HBO, TikTok, o que sexa, que se consume hoxe en día, quer dizer, non ten que ser a asistencia de un canal ou que sexa, sino unha totalidade. Se non nos hai, e a realidade é que non nos hai, que os nosos rapaces, e ademais agora fechou, non? Pero a poucos metros do noso instituto había un centro comercial que tiña unhas salas de cinema. Se os rapaces queren ir, como lógico, ver filmes, primeiro, son rapaces, non teñen por que ter desperta a conciencia de vamos intentar verlo en galego. Pero segundo, o máis probable é que non exista esa realidade de consumo en iso. Se eles despois chegan ás redes sociais e ven un vídeo en galego, pola razón que sexa, de fútbol, do tema que lles interese, o algoritmo bótate fora. É dicir, a seguinte cousa que che vai recomendar non vai estar probablemente na lingua galega, sino que teña cuestións de que outro influencer hai por aquí, na lingua que fora, etc. Todo ese traballo, nós non temos capacidade para facelo. Nós, insisto, somos dous profesores. E, aparte do que estamos facendo, temos o noso compromiso laboral, que é dar a nosa materia e conseguir o éxito dos estudantes que lle damos clase. Entón, si, nese punto que decía tamén Arcadio, non desa heroicidade, sumalle esta, que son rapaces que están de algún xeito e remando contra a corrente, digo, por suposto, eu creo que estas rapaces só experimentan cariño e recoñecimento público, quer dizer, non. Esa época, decía, das hostilidades de cara á lingua, eu penso que onde vai que quedou, estas rapaces non saben o que lles falamos cando se cita todo isto. Mais claro, no fondo, insisto, hai un traballo que o ideal sería que non nos correspondese a nós ou ás persoas, aos docentes que forman parte de todo isto, que non somos, como digo, só Arcadio máis eu, mesmo xa no Dieste, somos 3 profesores activamente nisto e cunha forza xigante que veo para levantarnos. Aquí tamén se fala que a nosa compañera Mónica Reixía e que ademais lidera outros proxectos, hoxe non está aquí connosco porque estamos Río defendendo un proxecto de ciencias, ela é profesora de física e química premiado e entón está ali cos rapaces que casualmente forman todos parte de aquí tamén se fala. Sí, tamén. Sí. A teor do que estamos vendo dos últimos momentos políticos, parece que estamos afastados desa defensa esos movimentos que deberían dar. Pero tamén me gustaría falar un pouquiño de cando este proxecto supera as portas do instituto. O primeiro que atopa é o barrio, os comercios, a xente no seu día a día. Como foi ese primeiro contacto? Vos falabades deses rapaces que teñen que chegar con cartaz, falar cun tendeiro e... No, aí a resposta foi fantástica, senón non tería tido tanto éxito a iniciativa no primeiro ano e non poderían poñer 500 cartaces, hai rapaces que puxeron 60 cartaces. Sí. Bueno,
Bueno, e estamos citando os 500, pero o certo é que no ano seguinte superaron 1000, é dicir, só nos instituto chegou a poñer casi 2000 cartaces e continúan. Claro, a Falamos de cartaces, pero hai que ter na mente que esos son comercios, son lugares físicos, son xente que atopa esa iniciativa e envolve con cariño a toda a xente que pasa por ali. Sí, ademais con moita ledicia en todos os casos, é dicir, os rapaces non recibiron ninguna contestación negativa ou ninguna negativa. Ninguén que non quixese poñer o cartaz. Claro, como moito en algún caso podía ser algo como eu son un empregado, teño que preguntarlle ao propietario, o meu jefe, que sexe ou cosas así, pero como moito iso. E claro, despois para os propios comerciantes, estamos pensando que a maior parte do noso alumnado xa agora vende a Gradorzán. Entón, aí xa é unha zona moi multicultural. Hai negocios que están representados por unha familia de Marrocos, ou por unha familia de Senegal, ou por unha familia de Colombia, ou que sexa. E que os rapaces do instituto lle leven un cartaz que diga aquí tamén se fala galego. Claro, de entrada, poden pensar, bueno, pero eu non falo en galego que eu son de Quito. Pero, sin embargo, no seu negocio sí que se fala en galego, porque teñen clientes que falan en galego, os propios rapaces, en moitos casos. E, incluso, é unha maneira, como un pouco nesa idea que sinalábamos antes de que a xente que ven de outros países e que ven a traballar, a gañarse a vida a Coruña, neste caso, está moi contenta de que lle fales en galego para recoñecelo de alguna maneira como un igual, non? E non que lle fales en castelán porque non te vai a entender, senón el xa é galego, ela xa é galega, xa está aquí, ten todo o dereito do mundo a recibir tamén e a poder participar desa lingua, desa cultura. Por lo tanto, ter un cartaz no seu negocio que poña aquí tamén se fala en galego, incluso pode animar a comezar a falar en galego, a recibir os seus clientes en galego, a despedilos en galego, a escoitar e tratar de incluirse el mesmo nesa lingua. Por lo tanto, eu creo que a iniciativa, o lema, que é moi intelixente, aquí tamén se fala galego, por parte de Alberto, nesa visión que tivo nese momento, eu creo que xa fai que a iniciativa sexa moi acolledora, e así foi. De feito, a veciñanza da Gradorzán, na Rúa Barcelona, esa rúa comercial con un montón de negocios, estaba tremendamente orgullosa de que camiñases por ali e vises a un lado e a outro, aquí tamén se fala galego, aquí tamén se fala galego en todos lados. Incluso recoñeceron veciños do barrio que nos paraban e nos dicían, bueno, isto é unha maravilla, que sexa así. Mesmo a sorpresa de moitos comerciantes de, o que decían, de descubrir que os rapaces falan galego, porque non digamos que a lingua que eles lles dá moitas veces aos rapaces que veñen de fora é o español, pensando que non entenden. Entón, esa sorpresa de ver rapaces traballando activamente, non facendo en galego e ese valor sumativo que decía Arcadio de ir vendo todo tal, desde logo xerou unha ilusión. Mesmo hoxe, seguir máis longe nas redes sociais, non sabía peticións de que teño que facer para que algún veña polo meu negocio, que veña aquí, que me pasa frecuentemente iso, e que tamén denota a ilusión que hai por parte da sociedade civil de participar deste proceso, claro. Bueno, se queres dar algunha indicación para toda esa xente que quere os cartaces, de como se pode poñer en contacto. Seguro que teñen algún, se son da nosa zona, seguro que teñen algún rapaz que é veciño, que está no noso instituto e que seguro que pode ir por ali a poñelo, que esperen un pouco que irá por ali. Se son de outra cidade, seguro que hai algún instituto que está metido na campaña, así que algún rapaz en algún momento pasará por ali. E se ninguna destas solucións funciona, sempre poden entrar na página web, aquí tamén se fala.gal, e descargar eles mesmos o cartaz, imprimilo e poñelo. Eu, a este respecto que comentabades antes, tamén quería sinalar que hai pouco estivemos con Xurxo Souto facendo un roteiro pola Gradorzán, cos rapaces, e paramos nunha mercería, que curiosamente, exacto, que era familiar, a propietaria familiar dunha das carteiras premiadas. O recoñecer das letras. Entón estaban por ali un dos rapaces que lle levou o cartaz hai 2 anos ou así. E a señora botoulle unha pequena bronca o rapaz, porque dixo, bueno, pero viñeche aquí a poñer o cartaz, pero entrache falando en castelán. Entón eu estaba, para mí Xurxo Souto unha referencia na música, na cultura tremenda, dende hai moito tempo. Entón,
Claro, eu, tendo Xurxo Souto ali, saiu-me moi mal, tío, non sei quen era o rapaz, moi mal. E Xurxo Souto dixo, non, moi ben. Porque xa empezou, polo menos. Claro. É dicir, xa empezou a participar nunha campaña activamente pola defensa da lingua. E probablemente, se a ese comercio o mellor entrou falando en castelán, pero o mellor o seguinte xa entrou falando en galego, o mellor o ano que ven comeza facendo. É dicir que animando, neste sentido, animo aos institutos e aos profesores a que o camiño nunca é perfecto. Nunca é como nos queremos que sexa. O camiño é como ten que ser. É dicir, hai unha realidade, temos que traballar con ela, temos que ir bandeándonos con ela. Se os rapaces participan na campaña, bueno, animémolos a que participen cada vez mellor, a que fagan cada vez mellor. Pero non fagamos como fixen eu nese momento de dicir moi mal, fagamos o que fai Xurxo Souto. Moi ben, hai que continuar. Que no fondo, e como te fixen Sanso de citar Castelao, agora citámoslo nós, é aquilo de non lle poñades tachas a obra hasta que este rematado. Exacto, eso é. E a adolescencia é unha obra que remata cando entras na etapa adulta. Algúns costounos moito entrar na etapa adulta, así que hai que darlle tempo. É unha época de aprendizaxe, obviamente, aí teñen todo un camiño por diante, o importante é ese interese que xa teñen, e que seguramente, bueno, a todos os resultados que me estades a contar son cativos que aprenden moito máis que idiomas, sino unha cultura, unha forma de vivir na Galiza, que ao final é o que pretenden o que están a facer. E aprenden a organizarse colectivamente, a formar parte dun colectivo. Hai unha entrevista con Sara Piñeiro, unha alumna de agora en segundo bacharelato xa, en un programa de Radio Galega na que define o que é a organización, a militancia colectiva, asociativa, perfectamente, contando o que fixeran en cuarto de eso no ano anterior. Eso tamén é un aprendizaxe que, ollo, eso está entre os obxectivos da educación secundaria obligatoria. Tamén estás a abrir portas na cultura, a música, que tamén é algo moi importante nesa adolescencia. Tedes moitas colaboracións, tamén foi un mundo que respostou moi ben esta iniciativa. Claro, aí todo comezou, o que decía, primeiro é moi sinxero detectar que aos rapaces lle gusta iso. Despois, cada vez que entre nós hai unha serie de afinidades, os dous tocamos, os dous tivemos bandas, e despois que nese modelo de facer aquí tamén se fala galego, eu daba máis clases que a cuarto deso. E vi uns rapaces que naquele momento estaban en segundo, aí veo a fonía, que se queixaban de que eles tamén querían facer algo e a campaña estaba iniciada. Entón fixemos unha campaña dentro do instituto que despois circulou por outros centros de ensino, Arcadio Moiseu, que era que lles ofrecíamos, enténdase, unha antoloxía musical xigante da música galega, de bandas en activo, tiñen que ser bandas en activo, a rapazada. Entón, eles despois, dentro dos seus criterios e afinidades persoais, escoñían unha banda. Entón, e novamente, co traballo da rapazada, eu pedirelles, pois na miña idade adulta, que me fixeran unha pequena reportaxe sobre cada banda. E os rapaces de cuarto de eso dixeronme que se non tiñan ningún interés, que lo enseñan a parar en un cartaz para ver se os diplomáticos eran de Monte Alto ou eran de Ferrol, que lles daba igual. Pero que sí que lles interesaba saber por que un igual, por que un alumno escollera pois a banda que fose, non? Entón, fixemos unha serie de cartaces, os rapaces escolleron e, que están ainda hoxe na cafetería do noso centro, aparece abaixo pois a recomendación de Dani Seixo. E aí había unha ligazón ao videoclip que che gustaba, a canción que recomendabas e que foi o que che fixo decantarte por esta banda. Entón, prendeu unha faísca. Os rapaces chegan a facer, está disponible nas nosas redes sociais, en Spotify, se alguén procura playlist. Sí, aquí tamén se canta. A playlist debe chamarse Aquí tamén se canta, está no perfil de Aquí tamén se fala. En Spotify e tal. E verán que son horas e horas e horas de música de bandas susceptíveis de contratar. Entón, aí, lembrado que decíamos que isto foi aí 2 anos, pero no fin de curso eu falo con Arcadio e nesa necesidade que detectamos de crear espazos de prestixio xorde tamén a idea de que hai que facer un festival. Estou me saltando unha cousa, que é que no contacto que temos nós con outras bandas, o que facemos é que eses referentes lles manden un saúdo dedicado para eles, pois grazas Dani por recomendarme e tal. E aí fixéramos unha colaboración, ademais, con outros estudantes que tiñan un colectivo que se chamaba Galeguízate e que xa estaban na universidade e mantiñan todo iso, e, bueno, fui aglutinando. E aí aparece, e creo que isto que non ten que contar é Arcadio, aparece o festival Aquí tamén se fala, que xa facemos emprazamento publicitario, venres 13 de xuño na Praza de Tolerancia.
Sí, aí realmente o tema da música tamén que prende por esta actividade que era nun agrupamento de galego. Aí vemos unha posibilidade que é traballar coa música e traballar coa música dun xeito que permita ao alumnado relacionarse con ela dende unha perspectiva un pouco profesional. É dicir, non somente como consumidores da música, escoitando, senón, de alguna maneira, sendo partícipes de algo vinculado ou á creación musical ou á difusión da música. Entón, o que se nos ocurre é facer dentro do programa, bueno, dentro do instituto, dun programa de formación e innovación, facer uns obradoiros nos que o alumnado aprenda a gravar tanto en audio como en vídeo a grupos de música que canten en galego. Entón, os rapaces fórmanse e comezamos a facer grabacións. A primeira con Lucía Aldao, vamos a gravar ata que escampe no Campo da Leña, nun día que iban a tocar na Mardi Gras. Continuamos, bueno, vamos a gravar os Rapans, Grande Amore, empezamos a gravar un montón de bandas. Este ano gravamos a Mancio Prada, Fillas de Casandra... Pero ademais sempre en conta, non? Que estén as bandas que lles gustan eles por xeración, as que está citando, e, como decía, referentes históricos. A Mancio Prada, gravamos xente de Voces Ceibes, Miro Casabella, Mero Iglesias, Xoan Rubia... É dicir, que eles tamén teñan un contacto cos que construíron todo ese universo. Claro. Entón, que eles aí estánse relacionando coa música en galego non simplemente como xente que escoita música, senón que se están relacionando coa música galega creando un produto e como prescriptores de alguna maneira, porque eles despois esos vídeos publicámonos nas redes de Aquí Tamén Se Fala e de algún xeito que estás mostrando bueno, un vídeo que publicita esa banda porque están tocando unha canción que lles sirve como un material promocional con un acabado profesional porque saben gravar, con un texto que acompaña esos vídeos, un texto, bueno, que ten un pouco poético, sí, dependendo do tipo de artista, pode ser máis épico, máis irónico, que sexa, pero eles construen un texto que acompaña a ese artista e esa actuación. Entón, aí, creemos que de alguna maneira estos rapaces síntense un pouco parte da cultura musical galega. É dicir, eles teñen un papel na cultura musical galega. Non son simplemente receptores, senón que están xogando un papel na difusión, na prescripción, en poñer a estos artistas no foco, e todo iso ten un colofón que é o festival. O festival que facemos en colaboración coas tres administracións de referencia do instituto e que permite que o alumnado teña unha festa de fin de curso, pero que é un festival profesional. Está aberto a toda a cidadanía e aí pode ir todo o mundo e eles fan traballo de produción. É dicir, hai, por suposto, unha produción profesional que leva ao festival, pero eles teñen pequenas tarefas, como pode ser preparar os cameríns, como pode ser facer o material gráfico, as fotografías, os vídeos, colocar determinada cartelería, recibir as bandas, recibir as autoridades e todo ese tipo de cousas. Entón, eles forman parte dese festival, pero como promotores, como productores, como profesionais que están traballando aí. Claro, teño moito orgullo desa parte. O que decía Arcadio dos obradoiros é que no pico de Grande Amore dá obradoiros para os nosos rapaces no instituto, é que Tomás Axeitos, que ten estudios a Ponte, dá obradoiros no noso instituto, é que Alberto Castaño, que é un profesional de audiovisual, que fai anuncios de Estrella Galicia, traballa para o Depor, etc., é que nos forma, e, en fin, como a eles moitos outros, non? Pero decía que eu teño moito orgullo porque eu, Arcadio ocúpase máis de coordinar a parte do son e eu a parte do vídeo. Para mí facer vídeo non hai moita diferenza entre facelo en interior ou en exterior, con as nocións básicas de iluminación para os rapaces. Pero vos pensade que a segunda grabación que eu vexo, Arcadio decide facela en exterior, nun parque, do centro da cidade, claro. Ou, por exemplo, cando vamos a gravar a Grande Amor, decidimos gravalo no Porto de Burela, que hai un vento como non vin na vida, non? Entón, os rapaces enfrontanse a unha situación profesional. Pensemos que isto gravase con 6 cámaras, e da microfonía, aquí vai un condensador, aquí vai un direccional, aquí vai un micro de bombo, aquí vai un aéreo, é dicir, hai un resultado dentro da humildade e dos orzamentos que consigue manexar un instituto que no noso caso é a través de premios,
nos temos moito orgullo das pezas que sacan os rapaces e, de alguna maneira, isto decímolo moitas veces, abren unha vía profesional de espazos que moi probablemente a maioría do noso alumnado non sabe que existen, non son conscientes de que pode haber algo alén dos oficios que lles ensinaron desde pequeno ou que ven na súa realidade. Sí, eso era algo que teníamos claro dende o principio, que queríamos que esta iniciativa nos permitise entrar en espazos e que o alumnado entrase en espazos nos que moitas veces é complicado entrar se os teus pais non traballan en prensa ou non traballan en producción ou non son músicos ou algo así, ou se tenes un tío, un primo, un amigo dos teus pais que traballa aí, e que os rapaces vexan que hai un mundo de oportunidades de formación, de disfrute, laborais, como pode ser, pois eso, poder entrar nunha sala de prensa dun club deportivo como é o caso do Dépor, unha sala de prensa profesional que está preparada para recibir a un equipo dunha xornada de Champions, de Copa de Europa ou do que sexa, e como rapaces tivemos a oportunidade que nos deu Mercedes Cernadas, que era responsable de comunicación naquele momento do Dépor, de entrar nesa sala de prensa con ese silencio que hai, coas cámaras de televisión, cos redactores acabando as noticias, entrando en directo para a Radio Galega, e os rapaces en silencio vendo ese espacio. Ou despois no festival, cando ven como Mónica Mejías de Correvidile, que é a que leva a produción do festival, traballa, vai dun lado para outro, fala coas bandas, está apuntando nun papel, fala por teléfono, e eles ven como está facendo ese traballo, como prepara as jaimas para os cameríns dos grupos, ou como podemos ir a gravar o Rap and Sound Studio de Drum, que se chama Drum and Roll en Coruña con Iago, técnico Rapans, que grava un montón de grupos. El mostralles como traballa ali coa mesa, eles poden ver todos os espacios e saben que este tío traballa desto, vive desto. Mónica traballa facendo produción en eventos. Mónica Cernadas é unha profesional da comunicación, era directora de comunicación dun club deportivo. Hai un montón de xente que está traballando ali de periodista. É dicir, ábrense oportunidades laborais ou incluso a oportunidade laboral como Alberto Castaño, que traballa como profesional do vídeo, Tomás Ajeitos, profesional do sonido, Nuno Pico, que é un profesional da creación musical, é un artista. Esos rapaces ahora están en contacto, poñenlle cara a esta xente e poden falar con eles de cal é o itinerario de formación e profesional que poden ter. Eso é moi interesante, porque os meus pais, o mellor, eu tiña sorte de que tiñan unha amiga que era periodista para a Galega ou así, pero eso non sempre é así. Claro, é o que ia decir, nos entendemos o alumnado como seres sociais, entón, no fondo, as oportunidades ás que nos accedemos están condicionadas polo noso medio, por non pensar nos alumnos, e falar en min, eu son un fillo orgullosísimo da clase obreira, son a primeira persoa da miña familia con estudos superiores, entre o meu ramo de opcións non estaba a ser microbiólogo, e que eu non sabía que existía esa realidade, sabía que había médicos ou que había abogados, entón, iso por un lado, e por outro, en ningún momento nos perdemos de vista que esta campaña ten unha concepción nacional, entón, que mesmo chegou ultrapasada, non? E entrou na Galiza histórica, para alén do Bierzo. Mais decía que temos unha dimensión nacional, entón, así como nós vemos o estadio de Riazor desde o noso instituto, tivemos claro que no primeiro contacto que tivemos co Dépor, non acabou aí, no que decías o Arcadio de vamos conseguir isto para o noso alumnado, alén de que poidan ver un partido, senón que coñezan a experiencia real. Entón, nos reunímonos físicamente co Racing de Ferrol, reunímonos físicamente co Celta, reunímonos físicamente co Lugo e Sumo, Breogán, Obradoiro, Arenal MB e tantos outros deportes, Pescados Burela Rubén, etc. Pero aí conseguimos que, en algúns casos, penso, por exemplo, agora en Ferrol, a través de sorteo, non? Pois os institutos que participaban alrededor de non só da cidade, tamén Fene, Neda, Ares, o que for, que tivesen esa mesma experiencia. Entón, eses clubs brindaron esa oportunidade a eses rapaces ou a esas familias de coñecer eses entornos os que, vamos, nos propios, non? O sea, o vivíamos con unha ilusión fascinante, non? A mí gustaba o fútbol, hoxe tivemos unha pequena reunión referido con todo isto, eu propio me ilusiono coñecendo os espazos profesionais que están, digamos, detrás da cámara. Pois agora imaginade o que supón isto, o cambio vital que supón na vida dun adolescente que se cadra ten unha fascinación ou coa comunicación, ou coa imaxe, ou co deporte.
Hai unha historia, xa que citamos antes a Oli moi bonita e poñendo na liña do que dixo Arcadio, de que eles forman, de alguma forma, parte xa dese universo da escena musical galega, desde este lado, gravar, ainda que están facendo obradoiro xa de creación musical. O cartaz do ano pasado, que estiveron Grande Amore, Bollán a Costova, Leria e Lontreira, pues, un cartaz que nós tiñamos até que se anuncia completamente en segredo, por suposto as bandas sábeno. Entón, nós tiñamos aí unha pequena sorpresa que era que Oli, nesa entrevista que fixo para o Novo Normal, dixera que a súa gran ilusión sería gravar a Bollanga Costova. Entón, bueno, pois xa estaba, xa unha das bandas do festival, pois ten que ser a que lles gusta os rapaces, non? E entón, levámoslo a Burela a gravar a Nuno Pico de Grande Amore, enténdase con todo o fervor adolescente, o que supón iso, de coñecer a banda que ti escoitas na túa casa, etc. E entón, nun momento, nos contou en segredo, como digo, Nuno díxonos, compartimos escenario con Boyanca, non? E eu recordo a cara de Oli mirando para nós, non con esa ilusión, pero eu me quedaba con algo máis, que este tío no futuro dirá que se enterou de que os profes lle traían a Boyanca Costova por Grande Amore, non? É dicir, forman parte xa dese escenario. Claro. Sen dúbida, ao longo desta entrevista, o que ve é que a defensa da lingua fai un pouco vivo ca adolescencia, tamén cos mestres que aquí estades, pero que pouco a pouco vai enchoupando o país, parte dun barrio, pero tamén impregna a cultura artística, musical, xornalística, e chega tamén agora a cultura deportiva con esta campaña que tedes a raíz do Deportivo da Coruña. Mira, antes de entrar aí, por unha cosa que estás dicindo, que creo que pode ser significativo do que estás dicindo destas historias humanas, desta perspectiva humana. Cando se fixo a campaña do Deportivo, que estivemos 8 meses ou 7 meses traballando en conseguir todos os apoios, que agora falamos deles e tal. E o primeiro foi o de Freixanes, presidente da Real Academia Galega. Entón, cando nós lle presentamos a Freixanes, neste caso, Giuliani, Chusbeli, que xa citamos, e Oli, e Román, que nos acompañaron, pois é unha cosa fascinante, que os rapaces saben que existen as institucións, non lle poñen cara ao presidente ou presidenta de cada unha delas, pero que esas persoas sabían quen era Giuliani, ou quen era Chusbeli, ou quen era Román, non? É dicir, que no fondo teñen un peso de certa responsabilidade. E xa voltando ao que decías, nós temos claro que o deporte ou a música son espazos de prestixio e son motores de ilusión para o alumnado. Entón, está na porta do noso estadio, no noso instituto, e ademais, como decía, colaboramos con ele xa desde o inicio, non? Na porta do noso instituto, ves o estadio Riazor, hai unha porta que agora ten ali unha cosa que fixeron que pon aquí tamén se fala, non, pon o Depor da Coruña, minto, que na rúa, é a mesma rúa, é a Manuel Murguía, é do estadio, por onde entran os futbolistas é a mesma rúa que a nosa. Entón, nas nosas aulas, con toda esa ilusión, hai bandeiras, os nenos colgan ali na cortiza bandeiras do Depor, pero hai unha disonancia forte, que os nenos, quen di hoxe la Coruña? Quero dicir, é unha forma completamente en desuso, que xa non ten a ninguén esa relación, por rapaces a cidade da Coruña. Entón, nace xa esa primeira necesidade, pero nós, como temos esa conciencia de que as accións teñen que ser colectivas e teñen que mostrar forza e os rapaces traballan nunha verdadeira campaña de comunicación cunha serie, con toda a liberdade para o que digan os medios, pero con as directrices de como comunicamos, o que decía antes Arcadio, entón nos poñemos a maquinaria en marcha para que se entenda o que é a forza de toda esta rapazada, que é facer con todo cariño para todas as iniciativas previas, non se entenda mal, a primeira campaña. Cando digo campaña, refírome a consecución semanal, etc. Continuada moito no tempo. Xusto, até que tronce, até que o Depor, sempre decimos que isto termine ese día. Non ameaza un aviso. Non ameaza, é un cariño. É unha campaña. É unha campaña, xusto. E entón, decía, poñemos a activar esa maquinaria e repara. Primeiro decidimos, pois as persoas, veña, vamos a facer unha grella, quen forma parte disto? Están o presidente da Real Academia, a presidenta do Consello de Cultura Galega, o reitor da Universidade da Coruña, a Federación de Peñas, con todas as peñas participando a favor, Consello de Educación, todos os responsables de lingua de Concello, Xunta, Deputación, expertos en toponimia como Iván Méndez, representantes
a Mesa pola Normalización Lingüística, representantes do tecido cultural, como antes estamos a Xurxo Souto, excapitáns históricos do club, como Dani Mayo ou Álex Bergantiños. E unha cousa que me parece moi significativa a respecto do estereotipo que pode haber da cidade da Coruña. Nós decidimos que o manifesto o ten que apoiar o 100% dos institutos públicos da Coruña, pero non só iso, senón que ten que constar a firma do director, a firma do xefe ou xefa do Departamento de Dinamización, neste caso sería Arcadio, e do xefe ou xefe do Departamento de Lingua Galega. Se un non asina, a campaña non sai adiante, deixamos un moco. Non foi algo que consensuamos entre 60 persoas e sacámoslo, sino de nós comezamos a conseguir as asinaturas. Non tivemos ninguna reticencia. Non houve ninguén que dixese que non. Por lo tanto, o que se ve é onde está o estereotipo social. Claro. Quero dicir, o que é necesario é que existan, e perdón por repetirme, eses espazos de prestixio para que todos podamos transitar por eles. E os rapaces, eu creo que están a vivir cunha ilusión, vamos, que desde logo nos desborda, non hai máis que ver os materiais, os vídeos que crean para as redes sociais, que os crean eles e tal. E esta campaña, digo xa, vai ser un éxito. O Deportivo verá un momento en que acepte todo isto, porque senón o que terá é a realidade que temos agora, que hai 100.000 alumnos na Galiza, ollo que vou dicir, 100.000 alumnos na Galiza que forman parte, de aquí tamén se fala, 25.000 alumnos que traballan de forma moi activa, e un 100% de institutos da cidade na que está o Deportivo que están detrás disto, que apoian campaña. O último dato que dou é neses vídeos que fan os rapaces, eles cando van a repartir os colantes, e estaremos este domingo desde as 5 da tarde, como sempre, na Porta 4, levamos 30.000 repartidos xa, eles teñen a habilidade de ir falando coa xente, e hai un cariño masivo por parte de calquera sector a respecto do que están facendo, mesmo o apoio que houve, non? Pois con Rezor Blues intentando meter esa faixa, tiveron a habilidade de falar con un socio moi antigo que o gravaron, lembro que se chamaba como a ti, Daniel, non lembro o apelido, mas é o socio número 4 do Depor, que lles brindou ali o apoio, que colleu o cartaz, un home non que deixou a bengala sobre a que se apoiaba para coller o cartaz e mostrar o carnet. Entón, isto é unha cuestión de tanto amor, de tanta ilusión, de tanta forza e de tanta paixón, que cando nos preguntan que pasa co Depor, que nós non temos ninguna dúbida, pero en ningún momento vais a conseguir, non por nós, non somos dous peóns neste xadrez, sino por todos eses cabalos, alfiles, raíñas, non, que están detrás de todo isto empurrando con unha forza masiva que son estes chavales. Desde logo, o Deportivo debería agradecer esas sociedades, os socios, esos fans, digamos, do clube que están vivos, que respetan o seu clube, que simplemente fan unha reclamación que é lógica, eu supoño que... E non son unha cousa que non se entenda outra, non recoñecer que por parte do Depor sempre tivemos, citou antes Arcadio, colaboración e portas abertas. O que estamos facendo agora, eu penso que os teño aquí, os carnés de socio do Depor e tal, eu son do Depor, son socio, cos meus colegas, e ademais desde pequeno, a ver o Depor, eu isto fago con un amor rotundo ao club, o sea, en ningún momento para prexudicar os seus intereses, ben polo contrario. E nós, insisto, sempre encontramos abertas as portas e agora o que estamos presentando é algo que consideramos que é útil e que rompe a disonancia, pois o que vimos este verano, cando, ou hai uns meses atrás, cando o Depor estivo no Brasil, que no Brasil o Depor non é o Depor, o Depor é o La Coruña, que é un topónimo, insisto, en desuso. Penso que é unha mostra de cariño, de pertenza. Sí, sí. Pois, sin dúbida, non sei se Miguel ten algunha pregunta, pois eu agradecervos de verdade esta conversa, especialmente este traballo, porque atopar a mestres que teñen esta iniciativa nun instituto, obviamente, despois os rapaces son os que sacan adiante, pero unha iniciativa que ao longo desta conversa eu estaba pensando e racha os muros de clase, os muros das fronteiras que moitas veces son moito máis permeables do que imaginamos e sobre todo racha toda esa néboa, esos estereotipos que moitas veces temos sen pensar moi ben se o galego pode estar realmente máis vivo do que ás veces parece. Realmente eu penso que está máis vivo, pero todos esos estereotipos son... E se o estará no futuro, será a través destes. Claro, sen dúbida. Pero aquí está a mostra que moitas veces simplemente
compre dar un paso adiante para ver que todos eses prexuizos caen como un castelo de naipes. O sea que, obrigado e moitas grazas, de verdad. Eu non siento ese profesorado. Preguntas non teño, que si teño unha felicitación enorme para estes dous profesores, porque están facendo un labor, eu creo que increíble, non? No noso país, e con ese empuxe, con ese optimismo, con esa confianza no futuro, que realmente é o que nos fai falta, non? A hora de encarar o problema da lingua galega. Entón, pois, no nome da asociación nosa, no nome de Rosin Roxal, pois uns parabéns moi fortes e unha aperta enorme e un ánimo para seguir na loita con esa forza e con ese sentido de optimismo no futuro. Moitas grazas, de verdade. Grazas a vos e tamén polo inxente traballo que facedes. E a todos os que nos estáis a contar desde o outro lado, pois nada, seguir vendo estes programas e compartir tamén nas redes e, insisto, todas estas persoas as que entrevistamos, estes proxectos que son os que, ao fin e ao cabo, son os que fan país. Obrigado a todos. Obrigado.